Boas, compañeros e compañeras, vamos a facer un breve resumo do que deu de si o Petit Comité do pasado luns. Se tocaron diferentes puntos, entre os que se atopaba a paga de beneficios, donde se nos informa que se vai realizar unha nova modificación, supostamente, para homologala co grupo, e no momento que lle preguntamos á empresa se iso iba a xerar un beneficio de incremento de paga, non supo respostarnos, e polo que observamos dentro do propio documento, entendemos que lonxe de mellorar vai a empeorala. Outro dos puntos que se tocou foi o calendario laboral, onde a empresa, neste caso concretamente, nos dice que no período estival, no lugar de ter 3 semanas de vacacións, igual solo pode facilitarnos 2, porque igual é necesario producir. Nos sorprende que unha empresa que non é capaz, neste caso concreto, de saber se a vindeira semana vamos a ter actividade ou non, con tanto marxen, vai a ser capaz de vislumbrar se vamos a disfrutar de 3 semanas ou 2 semanas de vacacións. E iso sí, esta flexibilidade, no suposto de que esa terceira semana vai a sorteo dende maio a outubro, a coste cero, como ven sendo habitual nesta planta a flexibilidade. Outras cuestións que neste caso a Culle preguntou se tiña pensado solicitar un ERTE para o vindeiro 2023, porque se é unha cuestión habitual na derradeira década, non utilizar ese mecanismo non por falta de componentes, sino como un mecanismo de flexibilidade. Sobre iso a empresa, novamente, dice que se fora preciso solicitaría, pero ni frío ni calor, o sea, non, ni confirma ni desmente, podríamos dicir iso. Sin embargo, ahora observamos na prensa que parece ser que é unha das posibilidades que está arriba da mesa e, dende logo, a nos non sorprende que a empresa quere ir por esa vía. A maiores lle preguntamos que se tiñan pensado, igual que en Francia e en Italia, xa que vamos a homologarnos, non? A nivel de paga tamén grupo, de darnos unha paga de desviación do IPC. E basicamente se nos viu a trasladar que xa bastante tiñamos con que a 31 de decembro se nos actualizara o IPC interanual, inda que non sexa con carácter retroactivo, o sea que sobre esa cuestión nada de nada, o sea, non teñen pensado absolutamente compensar a desviación do IPC. Isto foi así en síntesis do que deu de si a reunión do comité de empresa. Nos faremos aportacións a este calendario, faremos aportacións e tamén podemos en outros documentos, como sempre o facemos, pero pensando sempre na clase traballadora deste centro, non nos interese da empresa. Saúde e forza!